A violencia dos narcos non cesa e volve poñer no foco a necesidade de medios para loitar contra o narcotráfico. Así quedaba a patrulleira de vigilancia aduaneira despois de que a levara por diante unha narcolancha durante unha persecución en Almería. O impacto reabre a polémica sobre a seguridade dos axentes apenas uns días despois da morte de 2 gardas civís atropelados por outra lancha no sur de España. En Galicia a imaxe do impacto é a dun coche emborcado e completamente desfeito en Sandías. Unha nova traxedia nas estradas galegas. Un mozo de 27 anos morreu e outros 2 quedaron feridos despois de que o vehículo saíra da vía e dese varias voltas de campa. Todo apunta a un exceso de velocidade. O absentismo laboral converteuse nun dos grandes quebracabezas para as empresas galegas. A patronal pide máis ferramentas para frear un problema que segue medrando. O presidente da Xunta anuncia medidas valentes, pero advirte que só funcionarán se hai implicación de todos. Yo cuando oigo decir a algunas responsables políticas que el absentismo no es un problema, yo le diría a esas responsables políticas que no hable con nosotros. Que hable con la gente que contrata a otras personas. E Andalucía entra xa na recta final cunha campaña electoral na que as enquisas sitúan o PP como primeira forza, pero que deixan no aire se Juanma Moreno poderá gobernar con maioría suficiente ou dependerá, Marcos, de pactos tralo 17M. Marta, o candidato do Partido Popular, Juanma Moreno, traballa con esa idea da maioría absoluta porque di non quere un goberno imposible con Vox. Os socialistas, pola súa banda, buscan aglutinar o voto da esquerda e apelan á defensa do público para evitar outros debates. Montero cualifica as eleccións, por certo, de determinantes e Vox irrumpe con Abascal para limitar a victoria do Partido Popular. O Ondios navega xa fronte ás costas de Galicia no seu camiño cara aos Países Baixos. Leva 5 días de travesía polo Atlántico e está previsto que chegue ao seu destino en Rotterdam o próximo luns. Roubo de película na alta gastronomía galega. 2 antigos empregados do chef Pepe Vieira son os sospeitosos de levar varias botellas exclusivas. A Garda Civil segue sen localizar a maior parte dunha colección valorada en milleiros de euros e con pezas prácticamente irrepetibles. Sospeitan que as botellas poderían xa estar circulando no mercado negro. Fastidiado porque, non sei, daste conta de que bueno, non sei, sabes, de que xente que ha estado pois convivindo contigo e tal, e que non temos absolutamente nada en contra deles, ni nada desto, pois podan facer unha cousa así, a verdade que é demoledor. Nos deportes segue a semana horribilis no Real Madrid. Gañaron o partido donte, pero escoitáronse os asubíos e houbo pancartas contra Florentino. Teñen ademais o vestiario patas arriba, con Mbappé e Arbeloa enfrontados. Final de liga longo pro equipo branco. E temos moitas nubes e chuvias ocasionais e o que máis nos chama a atención son as temperaturas demasiado baixas para esta época. Ningún punto de Galicia alcanzará os 20 graus. O futuro de Alcoa na Mariña volve estar no aire. Depende agora de investimentos que os sindicatos consideran vitais para garantir a continuidade da planta. Goberno, Xunta e representantes dos traballadores reúnense a esta hora na Coruña para abordar proxectos clave como o forno de cocción de ánodos, a ampliación do depósito de lodos e o desenvolvemento dos parques eólicos previstos na zona. Mariola. Si é un incumprimento máis, din os representantes dos traballadores do acordo de viabilidade que asinara a empresa con todas as partes. O plan inicial era unha reunión cada 3 meses para vixiar que se cumpría o pactado, pero están no aire importantes proxectos como é o caso de ánodos que os sindicatos consideran imprescindible para o futuro da planta e tamén a ampliación dos depósitos de lodos, os residuos que xera a produción. Son as principais demandas canda a agilización dos parques eólicos previstos na zona e é que Alcoa segue mantendo que o prezo da enerxía en España é unha cuestión clave para o futuro da planta da Mariña. É que a Alcoa cumpla co acordo de viabilidade e anuncie dunha vez por todas a fecha da construción do forno de cocción, que é o que ten firmado con nosotros. Chega con 14 meses de retraso.
Supoño que nos darán explicación tamén de por que, a que se debe ese retraso e porque é un incumprimento máis do acordo de viabilidade, outro incumprimento máis do acordo de viabilidade. Alcoa é un dos referentes da industria do metal, pero hai moitos máis, porque este é un sector amplo que agrupa actividades como a automoción, o naval, as construcións metálicas ou a defensa. En conxunto, o metal representa o 19% do PIB galego. O sector aglutina máis de 3.000 empresas que dan traballo alrededor de 60.000 persoas. Sindicatos e patronal do metal continúan negociando o convenio do sector. Tratan de acadar un acordo que permita desconvocar a folga prevista para a semana que ven e que coincidiría coa celebración da Feira Navalia. En riba da mesa están a suba salarial en que os traballadores demandaban un aumento do 16% en 4 anos, mentres que os empresarios chegaran a ofrecer un máximo do 14,5%. Pero tamén abordan outros puntos como a demanda da xornada intensiva no verán que reclaman os sindicatos para facer fronte ao estrés térmico ou o tempo de vixencia do propio convenio polo que se rexen eses 30.000 traballadores en Pontevedra. O absentismo laboral volve estar hoxe no centro do debate económico. O director xeral de Begalsa asegura que as baixas son a principal preocupación da empresa e apoia as medidas anunciadas pola Xunta para combater o problema. A compañía galega Begalseros, que alerta do impacto do absentismo laboral na produtividade e aplaude a mesa de diálogo social impulsada pola Xunta para abordar os desafíos do mercado laboral. Ofrecer emprego de calidade en Begalsa, cos nosos medios intentando que esta situación se revirta. Non podemos facer sós. Eu creo que é un tema que teñen que colaborar todas as distintas partes e por eso a min parece unha boa idea que se crease a mesa de diálogo social. Alfonso Rueda asegura que o problema das baixas exixe unha solución conxunta. Vamos a tomar medidas valientes que tampoco van a funcionar, igual que los casos anteriores, si la otra parte, las personas que contratan y, por supuesto, los trabajadores que van todos los días a sus puestos de trabajo, que son la inmensa mayoría y que también salen perjudicados de un absentismo que crece, si no se implican también y no hacemos esto conjuntamente, no funcionará. O produto de proximidade ten cada vez máis peso na cadea alimentaria. Case a metade dos provedores cos que traballa Begalseroski son socios locais. E non só o comercio, tamén a industria do mar ofrece colaboración para atallar o problema das baixas laborais. No acto de entrega das medallas de Anfaco en Vigo, as conserveiras puxeron en valor o peso dun sector clave para a economía galega, pero advertiron tamén dos desafíos que teñen por diante: a falta de remuda xeracional e a competencia de países de fora da Unión Europea. A violencia dos narcos segue escalando no sur de España. Despois da conmoción pola morte de 2 gardas civís arrollados por unha narcolancha, hoxe volvemos ver outro ataque no mar. Unha lancha do narcotráfico levou por diante unha embarcación de vixilancia aduaneira durante unha persecución en Almería. Nesta ocasión non houbo vítimas, pero a patrulleira quedou moi danada. A violencia do narcotráfico converteuse nun dos grandes temas da campaña andaluza que chega ao seu final. Os partidos pechan esta noite os actos electorais cunha grande incógnita sobre a mesa se o PP logrará conservar a maioría absoluta. Marcos. Unha campaña sacudida, Marta, pola violencia dos narcos e as súas terribles consecuencias e tamén pola determinación dos candidatos para conseguir os seus obxectivos. O presidente candidato do Partido Popular en Andalucía, Juanma Moreno, insiste na necesidade dunha maioría para evitar gobernos imposibles, di. O marxe das imaxes pintorescas, o presidente traballa coa idea de que Andalucía debe consolidar as reformas. Os socialistas non se renden a pesar das enquisas e María Jesús Montero reivindica ao público como sinal de identidade da súa candidatura nunhas eleccións que la mesma cualifica de determinantes. E Abascal de Vox busca protagonismo con ataques aos populares. Hoxe, por certo, estarán todos aquí, Marta, coa intención de aproveitar os votos necesarios para ter algo que dicir neste Parlamento.
Non hai enquisa que debuxe un cambio en Andalucía, pero o candidato popular non quere sorpresas e encoméndase a Blanca, a neta dunha vaca talismán. Pero que su nieta, que tiene sus genes y por tanto también impulse en este gran objetivo que tenemos de mayoría social. Moreno quere apuntalar a maioría absoluta e deixalles esta mensaxe aos indecisos. Que nos ayuden, que no hay nada ganado. En fronte, os socialistas nunha campaña marcada por esta frase. Los accidentes laborales tienen que ser una prioridad. Era a forma en que a candidata María Jesús Montero se refería á morte de 2 gardas civís cando perseguían unha narcolancha en Huelva. Montero invoca o espírito da remonta, rodeada de Pedro Sánchez e Zapatero. Que vuelva a confiar en nosotros. No vamos a fallarle. Segundo as enquisas, a maioría absoluta de Moreno dependerá de Vox e de Por Andalucía. Abascal tomou os mandos da campaña e non escatimou críticas ao PP. Lo que ha ocurrido en Andalucía los últimos 8 años es una traición al cambio. E Maillo chama a non caer no desánimo e pide confianza no proxecto de esquerdas. Para recuperar el bien común como norte de las políticas de justicia social. A campaña pecha esta noite. O noso Día das Letras en Andalucía será o seu día da cita coas urnas. Na esfera internacional, os Estados Unidos e a China abren unha nova etapa de cooperación tras a viaxe de Donald Trump ao xigante asiático e centran os esforzos en lograr a apertura do Estreito de Hormuz. O conflito de Irán ocupou boa parte das conversas entre Donald Trump e Xi Jinping. O líder americano asegurou que a China quere axudar a resolvelo e que reabra o Estreito de Hormuz. But he said, I would love to be a help. If I could be of any help whatsoever, he'd like to see the Hormuz Strait open. He said, if I could be of any help whatsoever, I would like to help. Tamén abordaron as relacións comerciais, como a venda de 200 avións Boeing a China ou maiores exportacións de petróleo dende os Estados Unidos cara a Pequín. So we're going to start sending Chinese ships to Texas and to Louisiana and to Alaska. And I think that was another thing that was agreed to. That's a big thing. A visita contou coa participación dunha importante delegación de empresarios americanos. 3 días cargados de simbolismo cara a boa sintonía entre ambos países. Máis convulsa está a situación no Reino Unido coa crise aberta no goberno laborista. Logo da dimisión do ministro de Sanidade xorden outros nomes como posibles substitutos de Keir Starmer. María. Si, a fenda entre os detractores e partidarios de Keir Starmer cada día é máis fonda e todo indica que vai a ir a máis. A dimisión do ministro de Sanidade abriulle a porta ao sector crítico e a posibilidade real dunhas primarias. O home forte para gañalas sería, segundo todas as enquisas, Andy Burnham, o alcalde de Manchester. O problema é que para poder presentarse a esas primarias ten que ser membro do Parlamento e non o é. Pero a previsible renuncia dun deputado laborista abriríalle as portas a Westminster e a poder disputarlle o liderado a Keir Starmer, que insiste en que non vai dimitir e que vai loitar por manterse no cargo. Case 2.700 aspirantes se examinan hoxe en Silleda para incorporárense ao servizo de loita contra o lume. Son os futuros xefes de brigadas e bombeiros forestais. En total, a Xunta convocou 229 prazas novas. Tamén se prepara para a temporada de alto risco de incendios Portugal, que o ano pasado sufriu o maior incendio da súa historia. O país veciño activa hoxe un dispositivo especial, Brais. Sí, tendo en conta o verán pasado, sobre todo despois das catástrofes deste inverno que deixaron máis de 10 millóns de árbores tiradas, o ministro do Interior dixo que se agardan uns meses de verán tráxicos, moi perigosos pola cantidade de combustible que hai nos montes. Hai xa subvencións para os propietarios rurais para limpar as súas terras, pero non dan abasto. E dende hoxe xa se reforzaron os medios sobre o terreo. En concreto, están operativas 12.000 persoas, unha cifra lixeramente superior ao do ano pasado. Están tamén dispoñibles case 40 medios aéreos, igual que o ano pasado, cando, por certo, moitos deles tiveran problemas técnicos en intres decisivos. Comeza agora un primeiro nivel de activación que chegará ao seu pico entre xullo e setembro, os meses máis delicados. Os socialistas galegos reclaman melloras no sistema sanitario de Galicia e fíxanse especialmente na situación da atención primaria.
Nós temos unha liña de propostas que evidentemente non resolverían mañá a situación, pero creemos que son a liña e a estrategia que ten que seguir a situación da primaria. Ampliar o volumen de categorías, é dicir, moitos máis especialistas de máis categorías distintas, como fan outras comunidades autónomas. Galicia sigue negándose a incorporar certo tipo de profesionais. O transatlántico Ondius xa está fronte ás costas galegas. Aquí vemos a súa posición, navega cara Rotterdam, a altura nestes momentos da Coruña. O barco ten previsto chegar o próximo luns aos Países Baixos. E os españois en corentena mantéñense no Hospital Gómez Ulla despois de desembarcar dese Ondius. Poderían ver xa as súas familias tamén a partir do próximo luns. Entre eles está o galego Ricardo Evia. A ministra de Sanidade confirmou este venres que o único dos 14 españois que desembarcaron o domingo nas Canarias do MV Ondius e deu positivo en antivirus está en bo estado. La evolución está siendo buena, siempre con la prudencia que tenemos de ver estas evoluciones, no este tipo de evoluciones. Pero bueno, ayer estaba casi asintomático, podemos decir. O infectado permanece ingresado no Hospital Militar Gómez Ulla de Madrid xunto cos outros 13 españois que ían no cruceiro. Estes últimos poderían reencontrarse coas súas familias o luns, unha vez se lles faga unha nova PCR. Si es negativa, entonces bueno, pues podrán salir de las habitaciones, usar los lugares comunes y tener contactos no estrechos, pero sí podrán tener contacto y visitas de sus familiares. Con todo, a ministra non concretou en que condición se levarían a cabo eses contactos, nin a distancia a manter cos corentenados, nin se habería que usar EPI. Con todas las precauciones, extremar todas las precauciones, porque no hay que olvidar que el periodo de incubación son 42 días, porque aunque nosotros sabemos que son contactos, les consideramos siempre en un momento que son casos. Transcorridas 4 semanas de ingreso e outras tantas PCR negativas, a ministra dixo que se podería pensar en que completen a corentena na casa. Fora de España, a francesa de 65 anos infectada de antivirus continúa ingresada en París en estado crítico e recibindo cuidados paliativos. É o caso máis grave de todos os positivos detectados. Pola súa banda, un cidadán británico que facía corentena nun hospital de Milán foi sorprendido nas últimas horas nun bar da cidade lombarda. O home foi detido e devolto ao centro médico. Por certo, un biólogo galego lidera a investigación máis importante en marcha para curar esa infección. Lo que hicimos fue estudiar los anticuerpos que los pacientes generan. Identificamos uno de esos anticuerpos que era mejor que los demás y lo probamos en modelos preclínicos y funciona muy bien. Y durante mucho tiempo hemos estado buscando dinero para llevarlo a la clínica, pero bueno, de momento sin éxito. De Ames, desde hai 16 anos, é director de investigación no Instituto Pasteur. Pablo, explícanos desde París que os hospitais e a industria deben involucrarse agora, que se todo vai ben, en 2 anos unha enfermidade cunha letalidade do 40% podería ter cura. Realmente estuviésemos en unha emergencia grave, cogería nuestras investigaciones y las transformaría en un producto comercial. Y está bien, es un sistema razonable. Simplemente hay que financiar el sistema público para estar seguros de que en caso de emergencia estemos preparados. Pasou ca COVID ou con outros antivirus asiáticos pros que xa hai vacina porque hai moitos clientes potenciais. Pero os antivirus americanos deixan moi poucos casos, 30 positivos e 11 mortos no último brote nos Andes en 2018. Sospecho que esto va a ser exactamente lo mismo y todo se va a acabar aquí. Con respecto a si debemos tener alarma, vamos a decir que tenemos que estar vigilantes de lo que pasa, pero tampoco tenemos que asustarnos. Recuperamos as imaxes dun roubo moi sonado no restaurante Atrio en Cáceres con 3 estrelas Michelin. Levaranlles 45 botellas de viño únicas, valoradas en máis d'1,5 millón de euros. Botellas que nunca volveron a aparecer. Constantin, un dos condenados por ese golpe, engadía daquela máis misterio alrededor do roubo. Un roubo que segue fascinando anos despois. No es solamente un robo, que hubo un robo, hay muchas más cosas ahí. No sé, ¿qué vamos a saber? Dime tú. No te puedo contar absolutamente nada de ello. Pois un roubo moi parecido salta agora a alta gastronomía galega. Medio cento de botellas de gran valor desapareceron do restaurante con 2 estrelas Michelin de Pepe Vieira en Poio. Os 2 detidos esta semana pola Garda Civil son exempregados do local.
A redada da Garda Civil deste martes en Pontevedra saldouse con 2 detidos imputados por roubo. Agora sabemos que foran traballadores do restaurante Pepe Vieira. Foi o cociñeiro con 2 estrelas Michelin quen denunciou os feitos o pasado mes de marzo. Foron aproximadamente uns 10.000 euros en diñeiro, o valor do viño pois aproximadamente sobre uns 45.000 euros, máis ou menos. Polas características do roubo sospeitaban que estaba involucrado alguén de dentro, porque non estaban forzadas nin a caixa forte, nin as rexistradoras, nin tampouco os accesos ao restaurante. Pero cometeron un erro, deixaron pistas no camiño, un billete de 100 euros que atopou tirado outra das empregadas e que foi o fío do que tiraron para descubrir o roubo. Dimos conta enseguida de que sabían perfectamente onde estaban as cousas, por onde tiñan que entrar, onde tiñan que ir. Todos os traballadores estaban no punto de mira. O círculo foise estreitando despois de analizar os sinais dos móviles e as cámaras de vixilancia dun colexio próximo que situaban os detidos no lugar o día dos feitos. Un deles era persoa de confianza. Agora están en liberdade con cargos á espera de xuízo. Unha pequena parte do sustraído xa foi recuperado, pero falta ademais valor, non só económico, senón tamén sentimental. O cociñeiro agradece as mostras de solidaridade de compañeiros e provedores que lle están facendo chegar novas botellas. Estas mostras de cariño, a verdade é que nos han confortado moitísimo. A verdade é que me sinto moi agradecido. As estradas deixanos unha nova traxedia cos mozos como protagonistas. Un rapaz de 27 anos morreu tras un brutal accidente en Sandiás. Impresiona ver onde quedou o coche. Alejandro. Sí, Marta, pois ese accidente tivo lugar contra as 4:30 desta madrugada, cando ese vehículo saíuse desta vía, deu varias voltas de campa e rematou nesta finca que podedes ver tras de min, onde aínda quedan restos deste coche. A causa que baralla agora mesmo a Garda Civil é o exceso de velocidade e deixa ese tráxico balance, un mozo de 27 anos falecido e os outros 2 ocupantes feridos, un deles en estado grave. Ata aquí desprazouse un amplo operativo conformado por 061, tamén bombeiros de Xinzo, tamén axentes da Garda Civil e tamén mobilizouse un equipo de psicólogos por se fose necesaria a súa intervención. É o estado no que quedou o vehículo tralo sinistro. Nel viaxaban 3 mozos de entre 27 e 19 anos. Contra as 4:30 da mañá, un deles alertaba os servizos de emerxencia. Ao chegar encontramos un turismo que se había salido da vía con 3 ocupantes. Un deles o conductor falecido, temos dos 2 restantes ocupantes, un herido leve e un herido grave. O sinistro tivo lugar na estrada que une Xinzo con Celanova pouco antes de Vilariño das Poldras. O coche saiu da vía pola marxe dereita tras unha curva e acabou no medio desta leira, despois de dar varias voltas. A Garda Civil investiga as causas, pero apuntan xa a un posible exceso de velocidade. Causas estánse investigando, temos prácticamente constatado un exceso bastante elevado de velocidade, exceso inadecuada esa velocidade, porque o vehículo sae da vía e percorre tanto en voltas de campá como en voltas de tonel, percorre prácticamente 80-90 metros. Todos os ocupantes levaban posto o cinto de seguridade. O condutor, un mozo de 27 anos, veciño de Xinzo, faleceu no acto. Os outros 2 resultaron feridos, un deles de gravidade, foron trasladados ao hospital. E o segundo sinistro mortal nas estradas ourensás esta semana. No barrio dos Mallos non gañan para sustos. O último incidente foi o dun acoitelamento dun rapaz de 19 anos nun narcopiso, a vivenda do agresor que xa está detido. Momento no que o agresor volveu ao piso xa detido onde horas antes acoitelara o mozo de 19 anos. Un dos que acoitelou é un dos que viven ali. O rapaciño que veo parece ser que era un comprador. Lo conocía de verlo con mi hermano y de subirlo a casa, que subió 2 o 3 veces. Agresor e vítima coñecíanse, non se sabe por que empezaron a discutir. Dos 4 que viven no piso, 2 irmáns e 2 amigos aos que lle deron acollida, só estaba esta testemuña que pouco pode aportar. Estaba durmiendo, estaban ahí ellos, pasó un problema y yo no sé nada más. Cuando salió, que vio a mi hermano alterado, ya la había pinchado. Él toma medicación muy fuerte, entonces cogió y se lo enseñó a mi hermano. Cuando cogió a mi hermano y se metió pues una cerveza que tenía bebida y ya se le fue. El José ten 57 anos, a metade no cárcere. Robos con intimidación, tirones, coches, pero por puñaladas nunca está. De hecho, es que nunca lleva cuchillo y ahora lleva un par de meses con una pipa y...
y si pasa algo, va por él. A vítima está na UCI con pronóstico grave. Víase vir, segundo aseguran, e o peor é que no barrio non descartan máis desgrazas. Un dos fuxitivos máis buscados do Reino Unido estaba agochado en España. Simon Dutton, que se chama así, está acusado de tráfico de drogas e branqueo de cartos. A Garda Civil localizouno en Alacante. O Goberno lanza hoxe unha campaña pedindo colaboración para dar con delincuentes que escaparon do seu país. E a pasarela que colapsou en Santander en marzo tiña as ferraxes en mal estado. Esa é unha das conclusións do perito xudicial que examinou a infraestructura despois de que ali morreran 6 rapaces. A pasarela tiña 12 anos cando se veu abaixo e non consta que se lle fixeran as inspeccións que son obrigatorias. Espectacular o incendio que se produciu de madrugada en Ourense, o que arde a antiga casa de baños do Outeiro, un edificio singular do século XIX que estaba ocupado de forma ilegal. Durante toda a noite e boa parte da mañá estiveron traballando os bombeiros. O edificio fora desaloxado o día anterior, pero conservaba a subministración eléctrica. A Policía Nacional xa levaba días vixiando a zona. Segundo confirman fora de cámara os veciños da contorna, o edificio estaba ocupado por alo menos 5 persoas. Vían entrar e salir polo outro lado que vai pola parte de alá. Entón non notábamos moito, pero desde que vimos que andaba por aquí a policía xa dijimos que algo deso era. Na noite do martes ao mércores houbo outro conato de incendios. Habitantes do inmoble de titularidade municipal foron desaloxados e o Concello tapiou os accesos. Segundo puideron comprobar os bombeiros, o lume iniciouse nas traseiras do edificio. O edificio está tapiado e non ten ningún acceso, digamos, fácil. Vale, si é certo que mantiña a corriente eléctrica. O edificio, obra do arquitecto Vázquez Gulías, foi un balneario coñecido como a Casa de Baños do Outeiro. Levábase en uso desde 2012 e era frecuentado por toxicómanos, segundo confirman desde a Policía Nacional. O lume deixou nun estado de ruína. O estado é ruinoso, absolutamente ruinoso. A antigua casa de baños xa estaba abandonada, pero ahora está absolutamente en ruínas. Os veciños do edificio lindeiro foron evacuados durante os labores de extinción e regresaron pola mañá. Isto que semella un río rebordado é en realidade a Rúa da Garda, en Vigo. A rotura dunha tubaxe provocou esta riada e complicou a circulación por outras rúas da contorna que tamén quedaron anegadas. Os veciños piden que se renove a fondo esa rede de abastecemento de auga porque é a cuarta vez que pasa isto nos últimos 6 meses. Sobre as 6:30 da tarde deste xoves, os veciños deste bloque do barrio de Coia quedaron sen auga e a Rúa da Garda transformouse nun río. Como se fora un río grande cando chove a mansalva que arrastra con todo, tío, pois igualmente. Comeza a botar auga sen parar e, bueno, chega ata a calle de aí abaixo, que onde se estanca e, pois, para os coches, pois, non é difícil circular. Corre por toda a calle, quedamos sin agua. Esta mañá aínda eran ben visibles os cascallos e o barro que foi deixando a riada. Un episodio que, segundo os veciños, se repite unha e outra vez últimamente. É a cuarta ou quinta vez que pasa. Volve a reventar, máis gordo que antes, no mesmo sitio onde repararon. Hai que pensar, que reparan? Estas riadas reiteradas estragan cada vez máis o acondicionamento da contorna. Por iso os afectados lle piden ao Concello e á empresa concesionaria do abastecemento de augas unha renovación definitiva das tubaxes. Van parcheando. Isto así non pode ser. Rompe, reparan e o xardín e todo isto así queda. Que puxemos todo nuevo e desde que entrou esta xente aquí, veña, roto, estamos pagando roto. Non sei de que a culpa, se é do Concello, se é da Cualia, pero alguén ten que reparar isto dunha vez. En A Coruña recollemos as queixas dos veciños do Castrillón porque volveu a variarse o ascensor. Día sí, día tamén, vale. Entonces as reparacións tardan moito. Desde que está posto en marcha se estropeou varias veces, xa. É habitual que este estropeado. Unha avaría tenlles inutilizado o ascensor co que salvan o desnivel dunha rúa no Castrillón. Levan unhas semanas así e os veciños perden a paciencia. Os ascensores foron a solución de accesibilidade para salvar o acusado desnivel nesta rúa do barrio coruñés do Castrillón.
A veciñanza levaba anos pelexando por eles e din que este sistema mellorou a vida aquí. Gente maior cargada con bolsas o con niños ou con carritos e hai aquí vecinos tamén que andan con la silla. Entonces foi unha mejora total. Estreáronos o verán pasado e o caso é que tamén hai quen se queixa de que dende entón teñen avarías frecuentes. É habitual que este estropeado. Día sí, día tamén, vale. E denuncia que algún susto xa deron. Porque a xente se queda atrapada aí, e iso é algo habitual. Cando non se quedan atrapados neso, se quedan atrapados en este. A última avaría ten un dos ascensores parados dende hai unhas semanas. Se avarió, como se avería el de tu casa, y tienes que esperar, pues más de lo mismo, no hay otra. E claro, a xente que utiliza habitualmente, claro, é fastidiado. Explican no Concello que a auga danou unha peza do ascensor e que xa está de camiño para ser reemprazada. Para que las piezas esas, una ya está, ya vino. Están pendientes de outra. E de momento toca cargar o lombo e subir a pé. Nunha aldea de Tui, o que preocupa é unha manda de cans que levan tempo amedrentando os veciños. O primeiro incidente ocorreu hai 4 anos cando os cans dun veciño, 8 de distinta raza, mataron 2 ovellas na parroquia tudense de Randufe. Despois, houve outros 4 ou 5 incidentes semellantes coa mesma manda, segundo denuncian os veciños. Nos temos medo porque sales do portal, os cans van hacia ti, sales con queira vehículo e van detrás túa, están pola vía pública, é un peligro. Non podemos seguir aguantando ataque tras ataque tras ataque, xa que chega un momento no que é inviable. No, ela, aunque mire os cans que veñen dereita un, ela non se presenta, ela non se presenta. Presentouse foi outro día porque viu a decir, senón ela non se presenta. O último incidente con esta manda de cans ocorreu hai poucos días. Acorralaron aí contra a parede, eu a pedir socorro, a chamar Gabriel, porque ele é meu tío, e chamei para pedir axuda, ele estaba na propiedade, naquel campo ali arriba, a mirar para min e a rirse. Os veciños de Randufe recolleron 200 sinaturas de apoio e presentaron unha dúcia de denuncias, a última este mesmo venres. E os axentes do Seprona tiveron que sedar un porco vietnamita que levaba varias semanas nunha zona rural do Porriño. O animal, que está considerado especie invasora, foi trasladado a un centro de fauna salvaxe. Estuvo nunha casa, e seguramente co home escapouselle porque son moi aventureros, gostelle moito aventurarse por aí. E o problema que ten estes, te digo, son as crías, e son crías unha detrás de outra, e pailen igual cos porcos da casa. O que tampouco se pode facer a un animal salvaje, xa por lo menos os nosos, os salvajes, non se pode dar de comer así como se fastidia, pero non se pode, está totalmente prohibido por lei. Por o consiguiente, temos que eliminalo do hábitat. O arquitecto dos famosos que fixo casas para Cristiano Ronaldo, Penélope Cruz ou Madonna, volve traballar en Galicia. Vai reformar unha propiedade en pleno Camiño de Santiago para crear un aloxamento exclusivo. Onde está Alberto? Pois estamos na parroquia de San Miguel Doia, a 15 minutos do centro de Vigo. O mediático arquitecto Joaquín Torres mercou este palacete que destaca por estar en pleno camiño portugués e contar cunha vista privilexiada das Illes Cíes. Segundo puidemos saber, a súa intención é converter estes 3.000 metros cadrados de propiedade nun complexo exclusivo pro alugueiro de 5 cuartos turísticos con categoría de luxo. Torres non é a primeira vez que se fixa en Galicia, xa ten propiedades na cidade de Lugo e tamén na Ribeira Sacra. Unha estada colocada no edificio ou obras en marcha na rúa poden causar prexuizos aos comercios nas cidades e nas vilas. Hoxe preguntámonos cando teñen dereito a ser indemnizados. Cada vez que aparece un andamio nunha rúa, chegan tamén as molestias para os viandantes, para a intimidade dos veciños e tamén para os negocios dos baixos. Non hai casi espacio para pasar cunha silla, pasan pola acera de enfrente, e eu, claro, quedome mirando a todo mundo que pasa por aí. Ahora mismo levo a mitad do ano pasado. A ver, quen se me fai cargo tamén desto? Porque eu teño que pagar alquiler. Como reme, moitos comerciantes aseguran que durante estas obras perden visibilidade clientes e cartos. Pero cando poden reclamarse esas perdas? Denunciables todo, lo que é máis importante, que lo que hai que acreditar es que efectivamente entre el acto u omisión que se alega como causante del daño y el daño en sí mismo existe una relación de causalidad directa.
Sin esa acreditación de relación de causalidad, se rompe la presunción de que, lógicamente, el daño es consecuencia del acto. O feito de que unha reclamación non prospere No quiere decir que existan un montón de supuestos en que sí lo sean y que sí que efectivamente se logra acreditar esa relación causal y, consecuencia, el derecho a ser indemnizado. Ao final, todo depende das probas, de demostrar se esas perdas veñen realmente das obras ou de outras circunstancias do negocio. Bueno, pues aquí tenemos la instalación de contenedor de 10 duchas. Es un contenedor de 20 pies, autosuficiente, tiene su caldera detrás. Y aquí tenemos la zona de vestuario, zona de cambio. Pues aquí tenemos hasta 10 duchas, el personal viene con su bolsa y impedimenta y su vestuario, directamente se cambian, terminan de ducharse y se visten. O Exército ten case listo o primeiro dos campamentos que vai instalar en Vigo para acoller os participantes no desfile das Forzas Armadas que se celebra a finais de mes e que poderán ver aquí na Galega, xa que retransmitiremos todos os actos o venres 29 de maio e o sábado día 30. A operación para montar todo é semellante a que despregan algunhas intervencións reais. Carlos. Sí, Marta, o pabillón das Travesas, centro do deporte vigués, está se convertendo agora no centro de operacións dos actos do Día das Forzas Armadas, que se vai celebrar aquí en Vigo día 30, tamén con actividades previas os días anteriores. Aquí xa se instalaron liteiras, gardarroupas para 340 militares. En total nestas instalacións vai haber 1000, outros 1000 no recinto feiral de Vigo e 500 máis na base de Figueirido, en Pontevedra. O Exército move este material dun lado a outro por todo o mundo, tanto para manobras como para accións reais. De feito, algunhas destas liteiras pasaron, por exemplo, estes últimos meses pola Dina de Valencia para acoller ao persoal que traballou ali ou tamén para axudar nos incendios do pasado verán. Un exército disputa o seu propio torneo nas Travesas. Están afeitos a instalar campamentos por todo o mundo, pero complícase montalo no centro dunha cidade. Problemas para el acceso a los vehículos pesados, los contenedores, entonces para maniobrar es muy complejo. Para maniobrar es muy complicado el traer todo este material aquí. Bueno, este es un módulo de cocina, es un módulo en el cual damos para 600 personas, aproximadamente 600-700 personas. Mire qué ollas, la presión. Estos son frigoríficos, este es un mixto. Lo del fondo es congelador, son equipos de 10 personas, entre cocineros y ayudantes, pinches de cocina. Se levantan a 3-4 de la mañana e se acuestan sobre las 11-12. E tamén trouxeron duchas e vestiarios. Travesas será unha base para 1000 soldados durante 6 días. A cambio, as instalacións deportivas estarán pechadas 6 semanas. Hay que comprender que el montar los campamentos militares para alojar a todos los militares que van a venir aquí a participar en estos actos centrales lleva una infraestructura logística complicada e importante. Entonces necesitamos tiempo y necesitamos el espacio para poder montarlo. E por iso que equipos de deportistas tiveron que ir a outras instalacións e tamén cambiar de horarios. Estamos a mediados de maio, pero non o parece. Unha masa de aire polar baixou moito as temperaturas e ollo porque mesmo pode nevar nas cotas máis altas. Estamos a 15 de maio, pero vendo estas imaxes poderíamos pensar que son dun mes calquera do inverno. Paraugas e roupa de abrigo porque chove por momentos e as temperaturas baixaron. Estamos na influencia dunha masa de aire bastante fría e húmida que chegaba na xornada de onte dende o Atlántico Norte e que vai a estar con nós toda a fin de semana. Así que tivemos unha mañá de venres bastante desapacible, con chuvia, principalmente nas provincias de Coruña e Lugo. Afortunadamente agora pola tarde estas chuvias se irán cesando, así que quedaremos cunha tarde de ceos bastante grises, algún claro tímido na zona sur. As temperaturas chaman tamén a atención estes días, entre 5 e 7 graus por debaixo do habitual para esta época do ano. Así que na rúa cruzámonos con xente abrigada cando a estas alturas do ano deberíamos pensar xa en andar algo máis lixeiros de roupa. El tiempo no acompaña mucho, pero bueno, ya sabemos como es la primavera. Personalmente xa levo fatal o tema do frío. Non é habitual para esta tempada do ano. Pero semella que este episodio de frío e chuvia non durará moito porque a semana que ven o anticiclón vai ir adquirindo máis protagonismo. Temos o luns unha derradeira fronte por pasar, o martes será unha xornada de transición e a partir do mércores si veremos xa outra vez tempo seco, tempo solleiro e cun importante ascenso de temperatura.
Así que a previsión é de que a partir de mediados da semana poidamos xa empezar a pensar en tempo máis propio da primavera. Precisamente esa entrada de aire frío polo norte xa está a provocar nevaradas tanto nos Pireneos como na Cordilleira Cantábrica, na que hai aviso amarelo. A cota de neve está nos 1.300 metros. Esas polerpas que caen dende primeiras horas desta mañá están afectando o tráfico nas principais conexións entre León e Asturias. Pero este panorama tan invernal en pleno maio vai cambiar por completo a partir da fin de semana e o frío vai dar paso a un tempo máis primaveral. O transatlántico afectado por un gromo de norovirus en Francia vai facer escala na Coruña mañá sábado. Segundo a páxina web do Porto, o barco chegará ás 9:30 ao peirao coruñés. 1.700 persoas foran confinadas a bordo cando fixeron escala en Burdeos con gastroenterite. O conselleiro de Sanidade pediulle hoxe información ao Ministerio de Sanidade sobre o transatlántico que logo vai ir a Xixón. Que queremos demostrar se realmente os sonidos de notificacións que reciben os adolescentes no seu día a día nos seus dispositivos poden afectar gravemente no seu rendemento académico, cognitivo e na súa atención. É a voz do futuro da ciencia en Galicia. Os rapaces presentan hoxe os seus experimentos en Galiciencia. Un cibersemáforo para evitar a saturación de alertas digitais ou unha escuma vegetal contra os incendios forestais son algúns dos proxectos presentados este ano en Galiciencia. Creamos unha espuma invisible vegetal que substitúe as actuais xa que está feita a base de petróleo, xa que ten sales fosfatas. Entón, nos facemos unha pero de maneira natural. Aquí non hai silencio de laboratorio. A ciencia tócase, móvese e explícase con estudantes que actúan como auténticos investigadores. Existe un sistema de rega automático que, obtendo as previsións das precipitacións, podemos saber cando e canto regar. E temos que regar 20 litros ao día. Vemos que va a chover 10 litros, pola mañá regamos 5 litros e pola noite vemos xa ha chovido esos 10 litros, pois regamos outros 5 e vamos aí facendo os cálculos. A ciberseguridade marca este ano o foco dos proxectos. Que queremos demostrar se realmente os sonidos de notificacións que reciben os adolescentes no seu día a día nos seus dispositivos poden afectar gravemente no seu rendemento académico, cognitivo e na súa atención. Unha páxina falsa de Instagram copiándola e na que se ti metes o teu usuario e a túa contraseña non la manda, esa é unha maneira de robar datos e información. O reto non é entender a ciencia, senón saber que proxecto ver antes. O rei Xoán Carlos está de novo en Sanxenxo. Hoxe comezaron as regatas en que participa o Bribón. Xoel, a súa intención é seguilas de preto. Sí, de feito, Marta, don Xoán Carlos chegaba ata este porto deportivo de Sanxenxo hai tan só uns minutos e facía acompañado ademais do seu amigo e anfitrión Pedro Campos e tamén da súa sobrinha Simoneta Gómez Acebo. Nestes momentos atópase dentro destas instalacións xa saudando en privado o equipo do Bribón mentres ultiman todos os detalles antes de participar nesas regatas que comezan a partir das 4 desta tarde. O emérito figura inscrito precisamente a bordo do Bribón xunto ao resto da tripulación, pero non sabemos aínda se navegará a bordo do veleiro ou se, como na súa anterior visita en abril, acompañado da infanta Elena, seguirá a regata dende unha embarcación auxiliar. Poucos máis detalles trascenderon desta nova visita do xefe de Estado a Sanxenxo, onde chegaba este pasado mércores. O que si sabemos é, por exemplo, que puido gozar da nosa gastronomía nun restaurante Meaño. Esta é, como dicimos, a segunda vez que o monarca de 88 anos visita Galicia neste 2026. Pois vían como en Sanxenxo esas bandeiras ondeaban debido á intensidade do vento do norte. Precisamente que ese vento do norte é o que está deixando un ambiente moito máis cuberto no terzo setentrional de Galicia, con precipitacións que tenderán a ir a menos, a apertura de claros canto máis ao sur, e teríamos unhas temperaturas que nesta xornada non van mudar e van volver quedar por debaixo do que é habitual para esta época do ano. De feito, non agardamos que ningunha localidade sobrepase dos 20 graus. Miren estas cabritiñas, son o resultado dun proxecto de clonación realizado por científicos chineses. Os exemplares son dunha raza cun leite de calidade superior capaces de producir o ano ata 2.800 litros de leite.
Hoxe decidimos marchar facendo un percorrido pola historia de 50 anos da arte pop. Son 64 pezas de diferentes artistas, entre os que destaca Andy Warhol, a gran figura dese movimento. Unha auténtica viaxe dende os anos 50 ata chegar a figuras actuais como Bansky. 50 anos de arte, música, cultura pop que poden visitarse en Xirona ata o 4 de xullo. Así pechamos o informativo. Pasen moi boa fin de semana.